A alfombra vermella volverá a despregarse no Pazo da Cultura de Pontevedra o vindeiro 24 de xaneiro de 2026. É a data escollida para a celebración da gala dos Premios Feroz, a segunda que acollerá a cidade. A ver, nosotros nos dejamos querer, ¿eh? Totalmente. Nosotros nos encanta que vengan a Pontevedra todo el mundo y si es el audiovisual más. Y yo creo que funcionó muy bien. Nosotros como asociación, que hemos sufrido mucho los premios, sacarlos desde cero, pues el año pasado fue un sueño. O sea, estamos muy contentos. O anuncio foi feito en Tenerife no marco do Festival Lo que Viene, que impulsa a Asociación de Informadores Cinematográficos de España. Tamén se deu a coñecer o nome da súa primeira presentadora, a artista Samantha Hudson. Teremos que agardar aínda un pouco máis para coñecer as outras tres persoas que a acompañarán para guiar a gala. En general, el escenario yo creo que es mi hábitat natural y concretamente los Feroz, como con esa cosa gamberra tan canalla, ¿no?, tan humorística, me viene como anillo al dedo. Sí, me hace mucha ilusión regresar a Pontevedra, espero ver a esas amigas que contaba antes, me contrataron en 2019 cuando era una pobre travesti que empezaba su carrera y pues ojalá me dé tiempo a visitar la ciudad y a dejarme enamorar por esa atmósfera tan romántica que tiene. Bueno, lo de los cuatro presentadores nos parece que también le quitas a un solo actor o actriz el peso y luego también se muestra diversidad, ¿no? Empezamos con Samantha Hudson, que es como lo más rompedor, pero tenemos unos presentadores que hablan de otros mundos. O ano pasado a cita reuniu en Pontevedra máis de 1000 convidados para a cerimonia e unhas 1100 persoas de público. Pro 2026 o obxectivo é realizar unha gala aínda mellor. A mí me pareceu impresionante o montaxe e esperemos que no, que haxa bo tempo e que poida asistir máis xente á alfombra vermella, porque a xente fai ilusión. Ese día era un día que amenazaba choiva, foi complicado, non? E utilizamos todos os espacios posibles tanto para a propia evento de entrega da gala dentro do recinto feiral como no Pazo de Cultura. Destacou a implicación da cidadanía cos premios Feroz. Non en van, o ano pasado as actividades previas á gala colgaron o cartel de completo. Y luego la relación con la ciudad ha sido extraordinaria, es que es verdad, es que hacíamos todos los actos que hacíamos previos, que para nosotros es muy importante porque no queremos dar la sensación de que todo es alfombra roja y ceremonia, porque también hay que contarle a la ciudadanía qué es el cine, cómo se hace el cine, que es muy importante también quitar estereotipos, ¿no? E que lle dá oportunidade, primeiro, á cidadanía de entrar en contacto coa cultura de primeiro nivel desde o punto de vista audiovisual do noso país, que é algo que non sempre acontece nunha cidade como Pontevedra e que é un privilexio para nós poder facelo. Fernández Lores destacou a importante axenda na que está mergullada a cidade. En tan só 15 días, Pontevedra celebrou un Mundial de Multisport, o concerto de Jennifer López estivo presente en Tenerife na presentación dos Feroz 2026 e esta fin de semana acollerá o festival Big Sound.